Pois moi bo día, logo dos datos que vimos de coñecer do ano 2025 en canto a paro rexistrado en número de afiliados, que saben que pois, foron moi positivos, o que estamos hoxe reuníndonos coa Confederación de Empresarios de Galicia e con dous dos principais sindicatos galegos como a UGT e Comisións Obreiras, co obxectivo que sempre ten na cabeza a Xunta de Galicia de avanzar na procura de consensos, sobre todo reforzar o diálogo social. Con ese obxectivo, se vamos a pechar a redacción do decreto que vai institucionalizar ese diálogo social e que vai estar aprobado no primeiro trimestre do ano 2026. Eu teño que decir que o diálogo social funciona en Galicia con normalidade, con estes representantes dos traballadores, UGT e Comisións Obreiras, non coa CIGA, pois que non quere asistir a este tipo de reunións, pero o que queremos é reforzalo, comprometernos todos a que haxa pois ese diálogo social máis fluido, máis potente, e por iso queremos institucionalizalo. Xa temos abertas mesa de emprego na que estamos abordando temas, creo que tan importantes como pode ser a prevención de riscos laborais, a loita contra a sinistralidade, o absentismo, o benestar laboral en definitiva, a igualdade laboral. Temos tamén mesa de industria na que se están abordando cuestións que afectan a industria e enerxía, aos sectores como a automoción naval, pero, repito, o obxectivo hoxe é pois pechar a redacción dese decreto que institucionalice o diálogo social e que converta de novo a Galicia nunha comunidade autónoma que aposta polo diálogo, polo consenso e pola procura de acordos entre os representantes dos traballadores e os representantes dos empresarios, sempre coa Xunta de Galicia ao carón.